por que implantar o Esquema Nacional de Seguridade, ENS, na nosa empresa? Ademais de ser un requisito legal, o traballar con administracións públicas mellora a seguridade fronte a ciberataques, aumenta a confianza de clientes e socios e achega vantaxe competitiva en licitacións. Para cumprir co Esquema Nacional de Seguridade, as empresas deben seguir un proceso estruturado. 1. Avaliación inicial. Identificar a situación de partida en materia de seguridade e comparar cos requisitos do ENS. 2. Clasificación de sistemas. Determinar para cada sistema de información se corresponde un nivel de seguridade baixo, medio ou alto. 3. Plan de adecuación. Debemos deseñar todas as medidas necesarias para cubrir as brechas detectadas no diagnóstico. 4. Implantación. Debemos despregar as medidas organizativas, operativas e tecnolóxicas que correspondan. 5. Auditoría e certificación. Débense realizar avaliacións periódicas, internas e externas, para garantir a conformidade co ENS. Porque en ciberseguridade, cada clic conta.